Levo días sen probar bocado. Pero non pode ser. Ten que ir ver os nenos e dispoñer as súas cousas. Inda ben, non chega a casa e dáse en nubrar o sol e caer pingueiras. Aló vai axiña Xerónima correndo coma unha tola cara ao mato. Ai, a miña roupa que se me molla! Ai, pobriña de min! Cando chega ao mato, xa ten pingando como se acabara de sacar do río. Colle un gran disgusto, casemente chora coa rabia. Despois da recodilla toda, traina para casa. De ir e vir e andar entre os toxos, mollouse ela tamén toda. O andar, bátelle as pernas co peso da auga e póñenllas en carne viva. Dá lástima verla. Doe. Sí. Así, eso es. Ya está, ya está. No, pero eso no va, tiene que ser el del cable. El del cable. Esto encendido. El título está por ahí. Muy bien, Carlos. Qué pouca seriedad. María foi Esta. A ver. Venga, sí. E grito alto. Venga. Alto, alto. María foi lavandeira, a súa nai e a súavoa Más alto. Pasou a maior parte da súa vida lavando. Desde pequena acompañou ás mulleres da súa casa neste oficio. Cando lembra eses tempos, faino con entusiasmo e fala con agarimo do seu traballo. Mesmo nos fai crer, como poeta Bouza Brey, que as lavandeiras foron e son damas habitadoras das nosas fontes. María lavou toda unha vida e contábanos que, nos anos 30, as lavandeiras cobraban 3 pesetas de prata ao mes pola roupa das casas que atendían. Arredor do ano 1960, Mercedes, outra lavandeira, cobraba 30 pesetas a semana por cada mula, composta por toda a roupa da persoa xunto coas sabas e as toallas. Franca, pura, sen enganos. Canta, canta, garoleira, olé, olé que ve. Lavando os seus brancos panos ao son dos rumores vanos que nacen ca mañanciña, lava, lava, na fontiña. Xunto a ela os pasariños gorgorexan que un contento, faille festiñas ao vento, cos seus irmáns os airiños. Os pastores coitadiños cántanlle o doce, a la la la, que ten o amor fala.